As obras da futura sede do Club de Remo Cabo de Cruz estarán rematadas a finais de ano, tal e como se agardaba. Os traballos avanzan, según o previsto. Cobra forma a estrutura da futura sede do Club de Remo de Cabo de Cruz. Co exterior case rematados, os traballos agora céntranse no interior da nave, que albergará un dos clubs máis laureados do Barbanza. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, deu conta da evolución das obras que están a cumprir os prazos previstos, polo que o seu remate prevese a finais de este ano. De que, bueno, vai según o estipulado, a nosa intención é que finales de ano estean rematadas, xa ahora sí xa se ve a estrutura xa tal, e ahora xa se está empezando a traballar no interior, e no interior son obras que, aínda que as condicións climatolóxicas sean adversas, se pode traballar sin ningún parón. A nosa intención, antes de que empezaran as chuvias, o que a estrutura estuvese lista para poder traballar xa no interior. Según me van facilitando desde o Departamento de Urbanismo, vamos cos plazos fijados, e esperemos, como ben dicía antes, que estas obras estén rematadas contra a final de ano. Saben como son as obras son obras, pero bueno, estamos cumplindo os plazos e a nosa intención é que a final deste ano 20 estén as obras rematadas. O edificio ten unha superficie de uns 1.900 metros cadrados e un almacén de embarcacións, un foso de entrenamento e ximnasio. O proxecto de instalación sufriu modificacións durante o proceso, así decidiuse o redeseño do foso para a práctica deportiva no inverno. Vai ocupar 141 metros cadrados da nova instalación, cun ancho de 9 metros e unha longitude de 15,5 metros. O foso conta cun deseño específico de bancadas e toletes que se asustan ás condicións reais da traíña, tamén sistemas específicos de circulación e impulsión de auga que permiten simular condicións reais en competición.